imos ver unha vulnerabilidade do Ubuntu. Se arrancamos en modo rescate, podemos ver aquí, imos a opcións avanzadas e imos ao modo rescate, imos poder acceder a unha consola con privilexios de root sin necesidade de autentificarnos. Ese é o motivo polo cal é imprescindible asegurar tanto a BIOS como o xestor de arranque e por defecto o menú de recuperación cun contrasinal. Aquí temos a consola, prememos Enter e xa temos root sen ter feito ningún tipo de autentificación. De acordo? Desde aquí poderíamos crear un usuario, poderíamos facer o que quixéramos sobre a máquina. Veña, agora a descubrir como protexer esta consola cun contrasinal.